Hola, hoxe en o Museo a Porta Pechada regresamos á sala dedicada a Castelao para falar da autocaricatura do noso xeñal artista, unha obra froito dunha evolución artística e intelectual desenvolvida por el mesmo de xeito intencionado e que agora imos explicar. Así, o primeiro paso para a creación desta imaxe é a serie de autocaricaturas conservadas na Fundación Penzol e que realizou durante os seus anos de estudante de Medicina na Universidade de Santiago de Compostela. Nelas preséntase como un home extremadamente alto vestido con traxe, cun cabelo alborotado, lentes na cara e un bigote fino. E preséntase realizando distintas accións como pintando, examinándose ou cuando se siente gitano. En 1912 realiza outra autocaricatura na que xunto a Virxinia aparece un castelao que comeza a sintetizar a súa representación. Destaca o feito de que agora luce un traxe negro, destacando a gravata, e cubre a súa cabeza cun sombreiro. O derradeiro paso nesta evolución témolo na cuberta de algo acerca de la caricatura, o texto da conferencia que baixo este título pronunciou en distintas cidades en a que expuxo as súas ideas sobre este xénero, ideas que aplicou á súa propia representación. Agora, o seu corpo é unha mancha negra compacta e sen pés. Leva na cabeza un sombreiro. Na cara non presenta ningún trazo facial, somente se están os lentes. No peto da chaqueta, un pano. Substitúe a gravata por unha paxarela. E na súa man dereita aparece un cigarro fumeante. Así quedou creada a representación icónica de Castelao, unha imaxe atemporal perfectamente recoñecible por calquera e que mostra perfectamente como Daniel creou a Castelao.